encanta ser padriño, sobre todo, de tantas rapaces e de tantas rapazas, máis novos, máis vellos. Teño que corregirche algo. Non gañei ningún mestre Mateo por comunicador, pero está guai que o digas. Non, a verdade é que levo... Por eso é importante hoxe que estedes aquí, que estedes tranquilos. Uns van gañar, outros non van gañar. A maioría non gaña. É o que me pasa a mí sempre. Eu estive nominado 5 veces, ou 5 veces como comunicador, non gañei ningún. Este ano estuve nominado tamén como autor de reparto, tampouco gañei, así que levo unha racha moi boa. Grazas tamén por aplaudir aos perdedores. Moitas grazas a todos. É unha honra, como vos decía. Foi unha sorpresa cando Rosa me chamou e queremos que seas padriño de un festival de curtas, pero eu son unha persoa que non son moi novo, por facer estas cousas, casi é como unha homenaxe, non? A verdade é que encantada, unha cousa que non cabía en min, sabes, isto é máis importante ainda que ir á gara do mestre Mateo, é unha maior responsabilidade, non? Decía, pero que teño que facer? Vas, das un discurso, non, o discurso non se irá, pero bueno, falas de como fixeche ti para empezar en isto do cine. En verdade que o do cine empezou fai pouco, fixe unha película e na máis. Os fenómenos. Bueno, non é certo, fixe outra cousa pequena fai 6 ou 7 anos nunha cousa que chamaba Días Azules, que era unha película tamén non tan bonita como os fenómenos, era de 3 chicos guapos madrileños que venían a ligar a Galicia. Os 3 actores protagonistas eran madrileños e o resto eran galegos. Éramos galegos o resto, todo as que ligaban, máis os que poñamos as copas aos madrileños. Pero a verdade é que participar en fenómenos é como un premio, non? A unha carreira, cando ao final, ao mellor, visto desde a casa, a televisión, o que faz día a día, pois non se valora todo ou tanto como o cine, cando saes aí na gran pantalla, a verdade é que é bonito. Por un lado, que vos decía, eu levo unha peli, vos xa sodes directores e actores de cortos. Eu iso nunca o fixen ainda. Hai moitos aquí que xa teñen máis carreira que a mí no cine. Así que animo-vos a seguir. Fai nada, estive no festival de web series de Carballo, no Interplay, que é un viveiro maravilloso de novos cineastas tamén que construen cousas para internet. Non só é importante que a xente vexa cosas no cine, senón hoxe temos unha ferramenta que a internet onde podemos colgar todo isto que fixestes aquí e, sobre todo, o millor, o que eu me sinto máis orgulloso é poder facelo na miña lingua, poder facer cine en galego. A verdade é que seguir por aí, porque algo que é noso hai que cuidalo, e hai que mimalo e hai que traballar no noso idioma. Por aí vamos. Os meus inicios, só quería contar unha anécdota que lle contaba a Carmen de Miguel, membra do xurado. Eu empecé a traballar en cine, realmente a primeira experiencia que tuve en cine foi no ano 99 ou por aí, tiño 19 anos, nunha película que se chamaba Sei quen es, de Patricia Ferreira, que producía Continental. E o meu primeiro traballo en cine era, na película había unha cabaña no bosque na que se refuxiaba a protagonista e chegaba un momento cardíaco. Entón, non sei se coñecedes o Xalo. Viva Castelo! Que ti xa dixo que coñeces, Viva Castelo, que é ao pé do Xalo. Se mirades para o mar, é mar. Se mirades para o outro lado, o monte que hai é o monte Xalo, alá detrás da Zapateira. Pois ali construíron unha pequena cabaña para a película e a miña experiencia primeira no audiovisual, no cinema, foi estar de vigilante polas noites para que ninguén fora queimar a caseta antes de que queimaran a película. Así que, de aí, xa vedes, como a extensión de hoy. Moitas gracias, como digo, sorte aos que gañen, moito ánimo aos que non gañen, que eu sinto máis representado por vos, vale?